Ola rapazas e rapaces, ben, xa estamos aquí na seguinte composición de texto histórico, na composición de texto histórico número 7, que fai referencia ao período da Restauración. De feito, con esta composición xa pasamos ao seguinte bloque, ao bloque número 7, que corresponde coa etapa da Restauración que vai dende 1874 ata 1902. A hora de analizar esta composición temos que partir do tema central. O tema central sería a Restauración. O que imos analizar é, por un lado, as características propias deste novo sistema político que se establece en base ao ideario de Cánovas e, por outro lado, o que temos que analizar é unha nova Constitución, a Constitución de 1876. Como sempre, partimos dun contexto. O contexto podemos enfocalo dende un punto de vista interno, non atendendo a cuestións internacionais. Así falaremos un pouco do período do sexenio democrático, como foron os anos previos dende o 68 ata o 74, marcado sobre todo pola inestabilidade, un primeiro período monárquico e un segundo período republicano onde estiveron presentes 4 presidentes da República e que explican un pouco esa inestabilidade propia do período. A hora de facer a nosa composición, o noso comentario centrarase sobre todo en 3 cuestións. A primeira cuestión será relativa á chegada e ao inicio do período da Restauración, da chegada da monarquía. En segundo lugar, a segunda cuestión na que temos que afondar fará referencia ao ideario de Cánovas, as características esenciais deste sistema da Restauración, e por outro lado, a terceira cuestión será o análise do texto constitucional. É por iso que os 3 documentos que analizaremos neste momento, un fará referencia a eses acontecementos que marcaron o inicio do reinado de Afonso XII, en segundo lugar, un texto que faga referencia ao propio ideario de Cánovas e, en terceiro lugar, seguramente, o texto fará referencia a esa Constitución de 1876. Como indicábamos no contexto, estamos nunha situación de inestabilidade. Neste contexto aparece a figura de Cánovas del Castillo. El xa foi un líder que apareceu e que estivo presente durante todo o sexenio democrático como líder do partido afonsino e buscaba, como o seu nome indica, a volta dos Borbóns. Xa en 1870 a Isabela abdicara no seu fillo, deixando todos os seus dereitos ao trono español ao seu fillo Afonso de Borbón. El o que buscou dende sempre foi a volta deste Borbón. El ideou unha transición en principio pacífica dende a República cara ao período da Restauración borbónica. El o que fixo foi redactar un manifesto de Sandhurst. Recibe este nome porque el atopábase, o rei Afonso, o futuro Afonso XII atopábase na Academia Militar de Sandhurst en Reino Unido. El fixo este manifesto en nome do rei. Que dicía este manifesto? Ben, neste manifesto o rei presentábase a sí mesmo como a un rei liberal, como a un rei conservador e como a un rei católico, e entendía e defendía que a monarquía era unha institución tradicional da historia de España. Con este manifesto, Cánovas o que buscaba era convencer as diferentes institucións e a poboación española de que a mellor opción para España era a volta da monarquía en nome de Afonso de Borbón. O que pasa é que neste contexto, e sobre todo no momento no que Serrano trata de recuperar a vida da Asamblea e das Cortes, ten lugar o pronunciamento de Sagunto, o pronunciamento liderado por Martínez Campos, un militar que era defensor, por suposto, da monarquía. Unha vez se produce este pronunciamento, chega Afonso XII a España e nomea como líder, como presidente do goberno a Cánovas del Castillo. A persoa, o político de máxima confianza para ele, ademais foi o seu principal valedor e o defensor para a súa volta. Cánovas era un conservador e ao mesmo tempo era pragmático e ideou un sistema político coñecido como sistema de restauración ou sistema canovista, onde o obxectivo fundamental era acadar orde e acadar tamén estabilidade, a diferencia do que pasou nos anos do Estado liberal do século XIX. El ideou un sistema en base a unha monarquía conservadora, unha monarquía doutrinaria, pero unha monarquía tamén constitucional, onde estaban presentes as dúas institucións básicas para o funcionamento deste novo sistema. Por un lado, a monarquía, representante da tradición española, e por outro lado estaban as Cortes, representante da vontade
da nación española, representante, polo tanto, de institución propia e necesaria para o sistema liberal. E a partir de aquí, el idea todo un sistema político baseado nunha serie de principios. O primeiro principio é que o goberno tiña que sustentarse nun principio de dobre confianza. É dicir, o goberno era nomeado pola coroa, polo tanto tiña que ter a confianza da coroa, pero ao mesmo tempo este goberno tiña que ter tamén a confianza das Cortes. Dito de outro xeito, os integrantes do goberno tiñan que estar integrados dentro do partido que contara coa maioría nesas Cortes, coa maioría parlamentaria. En segundo lugar, ademais deste sistema de dobre confianza, establecese un sistema bipartidista, un sistema de dous únicos partidos acollendo o sistema británico, onde por un lado estaría o Partido Conservador, liderado por Cánovas, onde se acolleu aos antigos moderados e tamén aos unionistas, e por outro lado temos ao Partido Liberal. O Partido Liberal de Sagasta acolle aos monárquicos demócratas e ao mesmo tempo tamén aos progresistas. En terceiro lugar, e para asegurar a estabilidade política, ambos partidos tiñan que acceder ao goberno. E para que ambos partidos accederan ao goberno, creábase un sistema de quendas, ou coñecido doutro xeito como o turnismo. No momento no que o goberno dun determinado partido atopábase desgastado, este goberno era destituído polo monarca, chamaba a formar goberno ao líder da oposición e este líder da oposición disolvía as Cortes e se convocaban novas eleccións onde se aseguraba nesas Cortes a maioría do novo partido escollido, de tal xeito que se chegaba a unha maior estabilidade e incluso se sopesaba a posibilidade de empregar o fraude como medio para poder asegurar este intercambio, este sistema de mutuo acordo, de quenda de mutuo acordo. Ademais destes tres principios que aseguraban un sistema estable, un sistema onde primaba a orde, hai outra serie de elementos que tivo en conta Cánovas. En primeiro lugar, tivo en conta o papel que tiña que ter o exército. O exército tiña que ser apartado da vida política, evitando así calquer tipo de pronunciamentos para conseguir deste xeito o cambio de goberno, algo que foi común ao longo do século XIX. E por outro lado estaba a figura da Igrexa. A institución tiña que recuperar a súa antiga vixencia, sobre todo no ámbito da cultura e no ámbito da educación. Unha vez tido en conta como funciona o sistema, temos que entender como este sistema condensouse nun texto constitucional, a Constitución de 1876. Cánovas o que fixo foi convocar eleccións para cortes constituíntes. Estas Cortes, en principio, encargaríanse de redactar o texto constitucional. Realmente, estas Cortes o que fixeron foi aprobar o texto constitucional que previamente xa fora redactado polo propio Cánovas e por unha serie de notables que el mesmo escolleu. Nesta Constitución o que se estableceu foi esa monarquía doutrinaria, liberal e conservadora, onde a soberanía, neste caso, estaría compartida entre o rei, entre a coroa e as Cortes. Polo tanto, esta división de poderes que acadou unhas altas cotas tanto na Constitución de 1869 como no proxecto constitucional de 1873 difumina, se desaparece esa división de poderes. As atribucións coas que contaba a coroa eran enormes. Por un lado, tiña capacidade executiva, xa que el nomeaba aos ministros do goberno. Por outro lado, tamén tiña capacidade legislativa, sancionaba, promulgaba leis, pero tamén as podía vetar. Ademais, tamén contaba con mando único das forzas do exército, de tal xeito que se trataba de minimizar a posibilidade de que houvese ningún tipo de pronunciamento. O exército estaba baixo o control do monarca e despois, por outro lado, o monarca tamén contaba coa posibilidade de representar na política internacional, representar ao Estado español no exterior. Polo que respecta ao poder legislativo, como dicíamos, está compartido entre o monarca e as Cortes. As Cortes son bicamerais. Por un lado está o Congreso dos Deputados, escollido por un sufraxio que non aparece delimitado neste momento, non se especifica se é sufraxio censatario ou sufraxio universal, despois entenderemos un pouco por qué, e despois por outro lado está o Senado, que é de designación do monarca. Por outro lado, temos que ter en conta que os dereitos e as liberdades, como mencionábamos, non aparecen excesivamente definidas na Constitución, de aí que se relacione co transaccionismo. Esta Constitución fíxose coa idea de que durase anos, é dicir, se chegase a unha estabilidade.
de tal xeito que cada vez que un partido chegaba ao goberno non tivera que refacer a Constitución e redactala de novo, como pasou nos primeiros anos do século XIX. É por iso que había dereitos e liberdades recoñecidos, pero moitos deles non estaban especificados á espera de leis posteriores. Un exemplo, o sufraxio. De feito, o sufraxio universal masculino acabará sendo recoñecido por parte do Partido Liberal anos máis tarde. A isto lle temos que engadir que se recoñece como parte desa tradición e do tradicionalismo e conservadurismo que recolle esta Constitución é que o Estado recoñece a confesionalidade católica por parte das diferentes institucións do Estado, toda vez que sí que se recoñece liberdade de culto. Chegados a este punto xa pasaremos á nosa conclusión. Unha vez feita esa breve síntese, pasaríamos a facer un análise crítico de todo o sistema que se estableceu a partir deste momento, do sistema canovista e do sistema de restauración, como a máxima do ideario de Cánovas foi sempre acadar estabilidade e orde para loitar e tratar de diferenciarse da problemática que estivo moi presente na etapa da consolidación do Estado liberal dende 1833 ata 1874 e como incluso chegou a empregar o fraude para asegurar esa estabilidade, algo no que afondaremos na seguinte composición de texto histórico.